Tal. Como empezou o oficio de ser afiador e todo eso? Pois mira, porque aquí non había traballo e había que aguacar. Entonces, alá marchei con tío á provincia de Segovia a pé andando. E ali botei 9 meses sin volver á casa. E a que edad empezou? Con 16 anos. Marchei en marzo e volvín en diciembre. Con 9.000 pesetas no bolsillo. En que anos? Porque xa... En que ano? Pois no ano 60. Non estou fijo se era no 60 ou no 59. E por que se fixo afiador? Pois porque non había outra cousa, non había onde traballar, e entonces era o máis fácil. E onde solía traballar? Onde había máis traballo? Bueno, traballo normalmente a provincia de Segovia. Segovia, provincia de Zamora, parte de Madrid, Villalba, desde Redilla, Collado Mediano, Escorial, Navacerrada, Collado Mediano, e así, por esos pueblos todos. E como facía para transportar todo o material? Unha bicicleta, unha bicicleta. Preguntei como era. Como era a roda? E como é a roda? Como funciona? Pois a bicicleta, Pero, cos pedales, igual montado no sillín, solamente que a roda de atrás está en aire. Esta é unha bicicleta, claro. Unha roda como esta, un volante, e iba sobre dunha... Pásate ali a explicar ali. Sobre dos pedales, mira, por exemplo, lá que está, non hai que ir máis lexos. Lá que está, mira, ves aquí, iba solamente que en vez de ter isto pai que tiño para lá. Entonces viña o eixe que levaba ali, que veguei aquí ahora, dando pedales para diante, en vez de patas para diante. Pero, claro, non levaba máis que 2 pedriñas pequenas, porque non tiña onde metelas. E pesaban moito. Como mellor había días que había que andar ao mellor 50. Unha vez andou en 120 km un día, e fixen 40 pesos de xornal, que eran moitos cuartos, E que solían afiar? Que solían afilar? Coitelos? Carnicerías, pescaderías, casas particulares, cuchillos e tiseiras. Pero que iban pola calle? Por a calle, sí. E como chamaban a xente? Como chamaban a xente para se operar? Un chiflo como aquel que hai ali. Pero ali está, colgado. Nos biches, mira. Logo imos a... No, velos aquí está, velos aquí está. Velos aquí está. Pois o chifre hai unha chifra de aquí. Velo aquí está, velo. Estes xa non tocan ben. Eu teño unha casa que ainda que me dían 400 euros por hilo non dou. Claro, recuerdo. Non recuerdo, pero é que o fago bailar. Pero dalle eso para que sepa... Conta, a ver, como se sepa como lo tiene que... Non rebenta. Se sei que veñan se o ver ao mellar. Non, se quero mellamos de ele. Non vai ben, non... É mesmo que é, porque tampouco... Xa vemos que funciona. Non vai ben. Rebenta unha non. Non berraban algo, non decían... Como chamaban a xente? Co chiflo e non... Sí, E como se anunciaban? Non, salían eles. Depende, afilador, paragüero e cosas desas, non? Sabe unha canción que decía: soy afilador, vendo cuchillos, vendo tijeras, polvos de jarapa, calzocillos de una pata sola, peines para calvos, lentes para ciegos. Os afiladores quincalleiro, que tamén trabajaba. Ya sí. Yo he vendido lentes, como digo yo, para de vista cansada. Como estes marroquíes que andan por aí. Pendientes, cadenas, rosarios y cosas así. Eso xa entraba no mundo da quincalla. Entraba no mundo da quincalla. Entonces arreglaban, afiaban coitelos e vendían cousas. Sí. Nos salvamos de quincalleiro. Sempre. Iba a ganar. Casi daba máis, se usted quere, o negocio co traballo, Canto gañaba un afiador? Pois depende, naqueles tempos xa viñamos cobrando 15 pesetas, me parece, últimamente. O primeiro
2 pesetas, 3 pesetas. 2 pesetas por afiar unha... Sí. Pero mellor afiabas unha tiseira solo no día, mira que ganaba. No, cuidado, entonces había traballo, hombre. Sí. Había traballo. E A como... cosa me ayuda a andar 120 kilómetros desde Aranda de Duero a capital de Segovia, que hai 120 kilómetros. Pero iba na bicicleta. Na bicicleta, pero fazer por entre os 40 euros de xornal, Ponte para a cama, tú fala para a cama. Fazer 40 euros de xornal, que era moito diñeiro daquelas, E o barallete? Que é? Bueno, pois, o barallete é un dialecto que formábamos nós para que non nos entenderan os outros, a xente. É porque non querían que o entenderan. Pois, porque o mellor, que sei, cousas nosas, que se fomos quitando dunhas dunha maneira, outros doutra. E non nos pode ensinar algo? Eh? Non nos pode ensinar algo de barallete? Bueno, algunhas palabras, pois, ciscadas, por sí, ahora, para decir, porque, por exemplo, mellor nos falábamos, o mellor estábamos aquí con ustedes, e para que ustedes non entenderan, pois, oye, igual había un gato, pois, usted quere, e lle non salía da mesa ou por aí, dicen, mas como vamos ficar a facer co Mondelo? A ver que lle vamos a facer para que desaparecera. E cousas así. Sí. Por exemplo, había cousas, digo, bueno, ya Belena. Helena era a señora. O Belén o señor. Noutras palabras, por exemplo, están esas dúas señoritas e dicenlle, para que elas non entendesen, dicíalle, que varillos amecen as motilas. No. Que bonitas están as dúas señoritas. Entón elas non entendían nada. Bueno, Eso é. ten as súas cosas. Ese barallete saliu así. No, pero o barallete saliu de outra maneira. Por exemplo, Os gallegas se entenden eles. Eso é. por exemplo, levabas a carne a comida para darlle á señora para que che fixera a cena, e dice, para decir, hai que ter cuidado, hai que ter vista que a Belena, que filpa a arguía da perola. Que había que ter cuidado que non levara a carne da perola que en vez de comer non comía ela. E así, cosas así, non? Pero moi ben, o sea. E como se fixo ca máquina de afiar? Pois... Como a comprou na heredona? No, a bicicleta fora a ganar e plantar os pinos para comprala. E canto lleva? Con 14 anos, 1500 pesetas. Moito era, non? Bueno, claro, llevé pouco que ganábamos. E por aí, despois fui a montar a Ergos. E desde ali xa marchei con ela para Segovia. E como aprendeu o oficio? Aprendeu no de por sí? Pois a por de derramar moitas, filha. A por de derramar moitas. Neso non contas mentira ninguna. Neso contas toda a verdade. É que é así. Unhas quedarían ben e outras quedarían ben fastidiadas. Pero aprendiste a afilar. É bien. Quantos anos estuvo de afiador? Pois ali estuve desde o ano 60 hasta o 64. Só en Segovia, non afiou aquí en Orense? Non. Segovia, Valladolid, parte de Madrid, e ya por aí estuve sempre. E por que o deixou? Por que o deixou? Fui a Mili, ali botei 14 meses, logo salín da Mili e pegou unha loucura de marchar para Holanda e deixei a roda hasta que volvín de Holanda. Ali estuve 8 anos. E despois xa viña e comprei a moto, a Vespa 150, gastei a 150, fume por a 160, gastei na trouxen a 200 iris, alá teñen en Santiago, e teño outra na casa aínda. Tiña que estar aí aquí na colación, pero bueno. Entón, cando volveu de Holanda, ainda seguiu traballando de afiador. Ainda había moitos afiadores. En que ano foi eso? Bueno, no ano 70 viñen. Empecé no 72. Outra vez. Pues, contanos algunha historia de cando andaban por aí, que se botaban moitos días fora. Bueno, menos das primeiros, xa lle digo, estar 9 meses, 10 meses sin vir a casa. E despois, sí, o mellor cada 40 días, 50 días, porque xa iba ca moto, entraba e salía ca moto. Cuantas veces o mellor desde venta de baños comer, coller a moto, e a 7 da tarde 8 estar aquí.
Claro, andaban de camiño en camiño, de pueblo en pueblo. Efectivamente, efectivamente. Aquí no Bierzo, parei moito. En Cacabelos, Villafranca. E Ponferrada. E aquí no Bierzo, moi bon, moi bon, moi bon. Señor, que está falando? E, en fin, é o que hai, non? Pois eu quería que nos explicaran, pois, se puderan, pois, como funciona unha roda en concreto, pois, acende aquí, se mete aquí o cuitelo, algo así. A roda, pois, por exemplo... Tipos de rodas, como... Ten aquí. A ver, explíquenos unha. Eu isto non lle sei dar, pero dar montar na bicicleta, sí. Como Bueno, sei lle dar, pero non levo fijo. No, esa non. Pero na bicicleta, sí. Nesta dá lle fácilmente. Que non se pode montar nela porque lle quase rompe, non? No, as cousas... No, na bicicleta poder montar, Pero... montar para atrás, que dalle para... Non xa sei, tú, deixases, non ainda montou para dar. Para, tomo un cochillo. Un pouco de... Depois aquí o... Pasa que xa me teria que agarrar. Venga, calla. Pois xa me teria que agarrar. Ten perdo. Pero así non me apaño eu. Pero só non rascar un pouco, que tampouco vai fazer ningún... Non olvidou o pedalo ao revés. Xa. Iso anda a pedar ao revés. Claro. Unha roda verde, verdad? Pero eu eso non lle sei dar, non é Xa, que era... E aparte estou acostumbrado á moto. Xa. Que na moto non teño que... vai co motor. Claro. Non estou acostumbrado eu así. Pero o tema sería así, se lle dá a volta aí e se afía... Se fía perfectamente que hai que invertir ao revés. Pero o moto levo 5. Bueno, pues usted, si nos quere contar alguna historia, nos quere contar alguna historia ou algo que lle pasa. Bueno, pois, sabe o que dicía... historias, pois hai moitas, o que pasa aquí. Sempre hai momentos moi bons. Hai hai veces que fartase de rir, pero tamén hai veces que ao mellor veñen as lágrimas aos ollos. Non é todo alegrías, non? Estou moito tempo fora da casa. Estou moito tempo fora da casa, claro. Bueno, pero isto refíreme nos traballos, porque hai días, pois, ao mellor que se falta de andar, traballo non aparece, os gastos aparecen, e así sucesivamente, pero bueno... Daquela dixo que había moito traballo. Sí, traballo cando empezamos non sabía moito, moito, moito. E cando empezou a acabar? Cando empezou a acabar o traballo, o oficio de afiador? Agora hai... desde hai 6, 7 anos para cá. Porque os pueblos quedaron vacíos todos. E onde daba o traballo era a agricultura. Que chegaba aos pueblos, pois salía unha, sale unha persona, salen varias, pero chega ahora a capital, se chama unha señora desde o 5º piso, por exemplo, cando baixa abaixo, onde vai usted? Pero chegaba aos pueblos e salía unha, salían todos. Claro, eran casas, e os outros sen. Efectivamente. E bueno, ten pouco máis que contar, non... Pero moi bonito, moi bonito, moi bonito. Sempre chegaba aos pueblos, sabía con quen divertirse, a moita xente que aquel pueblo. E que hoxe chego aos pueblos non pode ir porque xa non hai nadie. E tiña unha moza en cada pueblo? E tiña unha moza en cada pueblo? Bueno, pois eso foi o que máis me pesou. Eso foi o que máis me pesou, efectivamente. Non aproveitou as viaxes para... Efectivamente. Por mí usted. Ou a veces non ten a suerte. Bueno. Nada máis, ¿usted cómo se chama? Manuel. Manuel. Bueno, aquí é a historia. Ya o estamos con este señor de Lucas. Como está? Vamos dar unha volta hasta lá.